Bueno, eu nací aquí o 28 de diciembre do 42, son fillo de Rogelio, que era de Donas, do Souto, e Carmen, que era de aquí de la casa esta, de aquí de San Martiño, era filla de José Anuncia, José era de Tomiño, concretamente de Cristelos, e miña abuela era de aquí tamén, naceu aquí, era desta casa. Somos dous irmáns, unha irmá e eu son o máis vello, e ela é máis nova, 4 anos que a min. Meu pai era de Donas do Souto, que era tamén era xogador de bolos. E eu despois criei-me aquí, fun aquí á escuela, aquí no Telleiro, que era a escuela que había de rapaces, era no Telleiro, non? E empezamos a xogar os bolos xa de chavales. Había un xogo de bolos aquí no Sobreiro que era de homes, de personas maiores, e había outro no Monteiro que chamaban o Viveiro. E despois fixámonos un para os rapaces aquí no Sobreiro, na parte de arriba, que eu recordo que había pinos novos na parte de arriba, na parte de baixo, e estaban todos ca cabeza rota dos bolos, que salían os bolos disparados e rompían a cabeza dos bolos. Despois, había outro xogo nas escubichas, pero aqueles era para homens, claro, non nos deixaban xogar os nosos rapaces. E había outro na xa do campo, en as regadas, entre as regadas e Oliveira. Eses eran os xogos que había en Borreiro. En todos os xogos, botabas unha partida de 100 pesetas. Cada un xogaba 100 pesetas, daquela. Ese era dilleiro. E o que ganaba levaba todo. Había partidas interesantes, Sí. Pero ahora nos bolos ao rematar sempre se come un cocido, se come carne ao caldeiro. Antes facíase igual, xuntábades todos? No, antes, por exemplo, nós tiñamos esa partida, íbamos todos os domingos a comer a Ramallosa ao Galicia, sí. no Paloma. ¿O Galicia dónde era? O Galicia onde está a óptica ahora. Sale ah, de ahí. Sí. Ali onde estaba Galicia. E despois o outro eran os argentinos, bueno, non eran argentinos, que eran de... Sí. Bueno, ahora quero salir. As normas cambiaron. Ahora mismo xa son unha especie de liga en todo o circuito, que son todos cantos xa. Ah, ainda me quedara un atrás, perdón. Valmiñor. No. Había un xogo en Terroña e había outro no Rosal e había outro en Cristelos, que tamén fóramos a xogar ali, que tamén ganáramos. Acórdome de ir a xogar ao Rosal, que era en Acevedo, e eu a primeira bolada que botena por riba e ainda ganamos depois ganamos yo todo, non ganaron ni meteron, foron capaces de meternos unha partida. En Brugueira tamén ir a xogar e ganar todo, en Cristelos tamén, de tamén ir a xogar e ganar todo. E despois, claro, había competencia, había partidas que moi boas. Había unha partida que era Pancho ou Silva e Pablo, que eran os que nos facían frente daquela, porque os outros non. Recordo unha vez que xogamos un cerdo en Donas, un porco, e leváronnos na primeira volta, ganáronnos por 100 bolos, e na segunda volta tiñamos que facer, na última tirada, tiñamos que facer botar os 3 de 45 e virlar os 3 de 18, e fixamos botamos os 3 de 45 e virlamos os 3 de 18, pasar 3 a raya, que non é sempre, iso non van sempre. Entonces botamos os 3 de 45 e virlamos os 3 de 18 e ganamos yo o porco. E o do burro, pareme que xogaran dúas veces, recordo eu, pareme que xogara dúas veces e ganáramos as dúas veces. E depois, en Donas, e depois xogaran un ternero tamén nos ganamos. E así a bote pronto, pois, non sei se habrá algo máis, non?
E as ligas que se empezaron a facer, cando se empezaron a facer? Cando se empezaron, non sei exacto, pero non hai moito tempo. Iso pode vos dar datos disso, Esteban, que é o que leva agora o tema ese, está máis o día que min nisso, pero non hai moito tempo. E dentro do Valmiñor, hai diferencias entre os bolos que se xogan dentro do Valmiñor? Non. Aquí son todos iguales. E como outras comunidades autóctonas sí, de España. Sí, hai, por exemplo, que os asturianos é diferente, o bolo totalmente diferente. Ahora flanos de plástico, de teflón. Entonces fanos cuadrados, ¿no? Fanos para apuntar por los dos lados. Cambia más. No resto todos más o menos son iguales, ¿eh? non hai diferencias. Pero as normas de outros xogos afora tamén cambian ou só cambian os bolos? Non, só cambian os bolos. O sí. Resto... E podes... Hai nunha parte aí de Asturias que sí que pasan os bolos, levan o mismo que había aquí en Nigrán, que a 50, sí. Aquí tamén hai. E depois fixaron os campeonatos tamén en Playa América, en Gondomar, sí. A nivel de toda Galicia, de España, ¿no? Sí. Fixose varias veces. Apostase así, ahora mesmo hai apostas nos bolos con diñeiro. Que eu sepa, non. Só se xogan as ligas e o carneiro e máis nada, porque agora pareceme que ainda están xogando. A liga pareceme que se acabou. Pero ainda xogan os carneiros. E podes contar algunha anécdota que te pasara a ti ou coñecidos sobre os bolos? Anécdota, non sei. Trifulcas nunca houve nos bolos e bueno, había esas rencillas e tal, pero eu non recordo de haber líos, non recordo. Eu recordo unha vez que estábamos asojando en Gondomar e había un de Belesar que chamaban Osolla, que ainda vive. Estaba abaixo, ¿no? Entón tirou e saliu un bolo disparado e pegoulle aquí nun tubillo, oi, bateu como se fora nunha pedra. Estaba o de Belesar, que chamaba o Lubiño, e dix, coño, chegou xa esta pizarra. Oi, ainda ben, non lle pegou o bolo na perna, xa tiña un globo así